chicas, as adolescentes e os adolescentes para rachar unha educación afectivo-sexual casposa e patriarcal que impide, por Dios, que impide a xuventude crecer libre do amor romántico, esa auténtica pandemia, esa peste que tanto dano fixo e falla as mulleres e o conxunto das nosas sociedades. Esa muller non é outra que Chis Oliveira, iba a dicir o nome, Mercedes Oliveira Malvar, Chis Oliveira. Que para min estar en Cangas e recibir este premio é especialmente emocionante. Sempre é emocionante que te recoñezan, que te queiran, que te coiden, pero para min este premio ten moito valor por varias cousas que sí que quero dedicarlle un minuto. O primeiro que me gustaría contarvos é que eu traballei aquí no instituto, no María Sobriño, dando clases de filosofía, que é a miña profesión. E despois, ademais de dar clase, levei o grupo de teatro aquí no instituto. Tamén, antes que a min estivera así parada, e cando el marchou foi cando cheguei eu e collín o relevo. E para min foi unha experiencia interesantísima, porque fixemos teatro de rúa, con acrobacias, con maxia, con improvisación, xogo dramático, e ademais tiñamos a sorte de poder movernos, non? Alugábamos un autobús e nos íbamos a representar a outros concellos, a outros espazos educativos, non? E foi moi enriquecedor, tanto para mí como para as persoas do grupo de teatro. Entón, para min Cangas, e bueno, e logo son usuaria de Cangas en todas as súas dimensións, por lo tanto, para min Cangas espacio mítico. E, por outra banda, que o premio me veña da mostra de teatro e, concretamente, desta non sei como chamarlle, sección feminista ou... Bueno, a mí me parece que a mostra é feminista en sí tamén, pero bueno, é que Mulleres en Acción, calquera persoa que me coñeza sabe que eu son acción. Eu son hiperactiva. O que pasa é que a hiperactividade, como eu lle dicía ao meu alumnado, podese meter en dar a lata, que é o que normalmente lles pasa ás persoas hiperactivas, ou podes canalizar eso e traballar como eu, non parar. Eu non podo parar. Agora, desafortunadamente, parei un pouco, bueno, a ver, hasta estive 9 días en coma, porque me atacou duramente o corona. Estou coroada. Bueno, ainda que me estou recuperando, ainda estou aí. Hasta dubidaba se podería subir a dar estas palabras, pero dixen, bueno, como non? Apetecíame moito. É a primeira intervención que teño. Xa sei que o público que estades aquí, ademais de ser público de teatro, público da cultura, tamén estou segura que a maioría tedes a sensibilidade feminista. E eu, como metralleteira desta guerra, tamén me gustaría comentar algo, porque que este premio me veña do feminismo, tiven outros recoñecementos, pero nunca dende o feminismo. Entón, comprendedes que aquí me están agromando moitas emocións e moitas cousas que están moi acaídas para como eu son e para o que eu represento, non? Entón, do feminismo me gustaría comentarvos que non sei cantas persoas das que estáis aquí podedes decir que no momento en que nos puxemos as gafas violetas nos arruinou a vida como unha banda, porque de repente todo se desvanece, todo tiembla, os piares sobre os que nos construímos empezan a tremer e nos dá moita inseguridade. Cantas veces decimos,
casi era mellor non ternos metido nesta leria que menuda, ¿no? Que menuda o que me está trastocando todo. Pero igual que vos digo, que nos arruína a vida por unha banda, por outra parte, nos regala unha vida maravillosa. O feminismo nos pon as mulleres nun lugar de mirar para nosotras mesmas, porque de repente o feminismo me leva a que me mire, a que me cuide, a que non este sempre mirando para fora, sempre termando das demais persoas, sino mirar para ti, aténdete, chica, que ti vales moito e todo a montaxe do noso derredor está para afundirnos, ¿no? Para tocar a nosa autoestima, para tantas cousas. E logo, con esa mochila, imos pola vida, imos ao amor, imos á sexualidade, e sempre tratando de gustar, de complacer aos demais, e non a nós. Entón, este feito que nos dá o feminismo de mirar cara a nós, a mí me parece que iso ten un valor imprescindible. E iso me leva ao tema do cuidado. E o tema do cuidado é fundamental, e a mí me parece que agora, coa pandemia, tivemos a ocasión de ver que o cuidado ten que estar no centro das nosas vidas. Vimos que as profesións máis fundamentais eran as que tiñan que ver co cuidado, ca sanidade, co cuidado das distintas persoas, ¿no? A xente que nos preparaba o de comer, que non lo vendía, etc., ¿no? As caixeiras, as xente dos supermercados, ¿no? A xente da limpeza, que nunca tanto valoramos como aí. Entón, ese poñer a mirada nese tipo de traballo me parece que é moi interesante. E isto foi o que nos trouxo a pandemia. E tamén trouxe outra cousa que penso que podemos coller como referencia, e que nos fixo ver como as cousas poden cambiar. Porque tantas veces, cando soñamos na utopía, decimos, bueno, que é moi difícil mudar as cousas. Eso penso que o pensamos algunha vez, ¿no? Pero agora nos dimos conta que se pode cambiar e en moi pouco tempo. Agora xa esa excusa de que as cousas son moi difíciles de cambiar, agora xa entra en cuestión, porque sabemos que podemos mudar as cousas. E aí é onde eu penso que temos que instalarnos. Aos homes, decirles que neste cambio de vida, en este de poñer a vida e o cuidado no centro da nosa existencia, solamente nos vai dar moito que gañar. E os homes, se se achegan ao feminismo, a miña experiencia como docente de anos, estive en 36 anos dando clase, todo o meu alumnado, tanto rapaces como rapazas, me iban dicindo sempre o que gañaban con esa mirada, porque é unha mirada democrática, é unha mirada de respeto, é unha mirada de humanidade. E entón, aí é onde podemos gañar todos. E eu en Vigo coordino agora, levaba anos despois de aquí marchei a Vigo, e coordino o Comando Igualdade, que é un grupo de mozas e mozos que traballan a prol da igualdade. E vamos, bueno, é outra forma de facer teatro, porque eu me movo co comando, que no comando hai 100 e pico rapaces e rapaces, pero cando vamos a sitios, vamos 15, 20 mínimo. E imaginar os 15 mozos e mozas aquí neste escenario, falando de igualdade, colléndose a palabra, bueno, é un crack. Podedes ver os vídeos que están en YouTube e teñen todas as redes. Entón, impulsar esta filosofía de cambio, esta filosofía de igualdade na mocidade, me parece que é tamén un compromiso que temos as persoas máis adultas ou máis maiores, como vos guste chamarnos. Decirvos que o eslogan do comando, porque como faltaron de escoitarmo, pasa a ser o lema dese comando, que ten como base a formación para logo poder actuar, porque non hai actuación sin teoría, non hai transformación sin formación, sin filosofía detrás, ¿no? Filosofía feminista neste caso. Entón, o lema do comando, vos decía, é ou ben estás pola solución ou sigues a ser parte do problema. Entón, ánimo e feminismo para todas e para todos.